Galicia en alerta máxima por altas temperaturas. En puntos no interior poderíase chegar a valores próximos aos 40 graus, como aí en Lalín onde estás ti, Andrea. Pois sí, Alberto, moita calor abafante aquí en Lalín, onde para hoxe se agardan máximas de 35 graus. Este é un dos 16 concellos do interior da provincia de Pontevedra que hoxe hai aviso vermello por altas temperaturas, polo tanto, compre ter moita precaución para evitar golpes de calor. Con esta calor, como imaginen, a xente foxe cara a costa a gozar das praias e dos paseos, pero no noso interior teñen opcións abondas para refrescarse como ríos e tamén as piscinas. A maioría están xa abertas, entre elas o Parque Acuático de Monterrey, na provincia de Ourense. No segundo día de apertura, as instalacións encheronse de xente que foxe das elevadas temperaturas da cidade. Os que mellor o pasan, os cativos, por suposto. E logo estuve nos xogos acuáticos. E logo subín un tobogán. Ahora vou á piscina de olas. Así que chao, chao. Eu tamén. Mais da metade dos polígonos bateiros pechados pola presenza da toxina xa puderon abrir. Se as análises confirman a boa evolución, poderían reabrir de inmediato outros 6 polígonos despois de máis dun mes pechados. Os mexilloeiros traballan xa na súa recollida e están atopando un produto dunha calidade espectacular, din. Empezouse a traballar cunha forza bastante importante porque o Mixón está nunha plenitud de carne que levábamos moitísimos anos en ver unha cousa igual, está fabulosamente ben. Facemos un chamamento á xente para que o consuma e que aproveite este momento óptimo e que se poida sacar das bateas este produto que é maravilloso. Estes episodios de altas temperaturas que estamos vivindo traen, entre outras, a indesexada consecuencia dos lumes forestais. Ahora hai activos 2 incendios que superan as 20 hectáreas afectadas. Un dos lumes permanece activo no concello da Capela, na parroquia do mesmo nome, entre as Felgueiras e a Teixeira, preto da estrada AC564. Para a súa extinción movilizáronse polo de agora un técnico, 5 axentes, 7 brigadas, 8 motobombas, unha pá e 3 helicópteros. O outro incendio activo é no concello da Mezquita, concretamente da parroquia de Manzalvos. Entrou dende Portugal esta mañá e para a súa extinción movilizáronse polo de agora 4 axentes, 6 brigadas, 5 motobombas, unha pá, 3 avións e 3 helicópteros. O Goberno galego activou o nivel vermello da alerta por altas temperaturas en varias zonas da comunidade. É o máximo existente e equivalente a un risco extremo. No interior de Galicia a situación é especialmente complicada. Andrea. Sí, Alberto, calor abafante a que temos aquí en Lalín é un dos 16 concellos do interior da provincia de Pontevedra que hoxe está en aviso vermello por altas temperaturas, xa que os termómetros están marcando por riba do habitual para estas épocas do ano e que imos chegar e mesmo superar os 35 graus, unhas temperaturas que, como dicimos, son máis elevadas do normal para a época do ano e que obrigaron tamén a suspender a actividade deportiva aquí nestes concellos do interior. Polo tanto, compre seguir esas recomendacións da Xunta de manterse hidratados e de non expoñerse demasiado tempo baixo sol neste primeiro día de verán que nos coincide con esta vaga de calor. Crema de sol, pantalón curto, mangueira e tirarse un caldeiro de agua por riba se fai falta. Disfrutando. Estou en Alemania, estou de inverno hasta as narices, está de maravilla. Podía haber 5 grados máis. A pena para a xente maior que non lle van ben, pero para nós, canto máis calor, mellor. No río Playa, metemos á sombra unha carballeira con unha bota de viño e tamén vale. A Xunta tamén activou a alerta vermella no centro de Lugo por mor destas temperaturas, tamén en zonas de montaña desta provincia, Demetrio.
Sí, hai que buscar sombras como esta na que nos atopamos agora mesmo, que é unha das boas xeitos de intentar levar de alguna maneira esta calor abafante. 30 graus agora mesmo marcan os termómetros aquí na cidade da Coruña e a previsión é que sigan subindo ao longo das próximas horas. Alerta vermella no interior desta provincia, zonas de montaña, e alerta amarela na parte da Mariña de Lugo, onde si refresca un pouquiño máis, ou mellorito, non vai tanta calor, e agora mesmo repetir un pouco esas consellos e esas recomendacións que decían, escoitaban agora mesmo todos vostedes: hidratarse constantemente, beber auga, evitar estar ao sol nestas horas puntas, que é cando máis forza vai aparecer ese sol. Así que moita precaución e evitar expoñerse innecesariamente. Grazas, Demetrio. Na provincia de Ourense hai 19 concellos en alerta vermella por calor e outros 6 en alerta laranxa. As máximas da xornada serán na Conca do Miño, roldando os 40 graus. Cristina. Na provincia de Ourense hai 25 concellos en alerta, 19 están en alerta vermella pola calor, son as zonas de montaña como esta de Castro Caldelas, onde atopamos ao longo desta mañá numerosos visitantes que están de turismo pola Ribeira Sacra sorprendidos por esta vaga de calor. Despois hai outros 6 concellos que están en alerta laranxa, son os da comarca de Valdeorras, e a maiores hai que ter en conta tamén os avisos de Meteo Galicia por temperaturas elevadas que na Conca do Miño van ser especialmente altas. Na cidade e na Arnoia agárdase chegar ao longo do día aos 39 graus. A mediodía quenta un pouco, pero bueno, non estamos acostumbrados a estas calores, pero bueno, lévase. Me pongo en los asientos de piedra debajo de los árboles y estoy allí como si estuviera en la playa. Cuando me sofoco, me voy al grifo y me ducho con el grifo. Está muy alta. Estamos a sobre 700 metros de altura y siempre hay una corriente, te pones debajo de un árbol y siempre hay un ambiente que puedes respirar perfectamente. É que é tremendo, para fuxir da calor extrema que sofren as áreas do interior de Galicia, a mellor opción é estar neste primeiro do verán, pois o litoral sur. As rías baixas e a brisa atlántica volven ser nesta xornada un refuxo, así que as praias volven lucir pois con moita xente, Raquel. Primeiro día do verán que un calco do derradeiro da primavera, o de onte sábado con moita xente nos areais do litoral da provincia de Pontevedra, fuxindo da calor abafadiza do interior galego para buscar a brisa do mar. Porque hai que darlle as grazas desta resiliencia climática do litoral da provincia de Pontevedra, o Océano Atlántico. As rías baixas con menos exposición ás secas e a calor volven exhibir o seu microclima temperado fronte aos extremos. Así que a imaxe volve ser a de onte e a que vai ser ata fins de agosto, a das praias con moita xente e a dos bañistas que reviven nun mar que está a 16,9 graus. Mínimas altas e máximas tamén 28 graus, moi lonxe dos valores que están experimentando no interior de Ourense e Lugo. De feito, hai moita xente que nos di que esta brisa é incluso un pouco fresca demais. Gracias ás CIES, gracias á ciudad, o mar que temos aquí, claro. En Ourense non teñen brisa, é imposible, pero sí, é un refuxio climático de momento. Non sei, temos a néboa aí que está a punto de entrar, pero se está de vicio, non, os 40 grados de Ourense non nos queremos aquí, non. Creí que iba a hacer más calor y sin embargo llegué aquí y me sorprendí, me puse así, si no hubiera puesto hasta una camiseta. Pero esto es una maravilla. Pois seguimos viaxando por Galicia en directo, dadas as circunstancias, con especial atención ás temperaturas. Facémolo agora coas cámaras da web G24.gal e comezamos no Cebreiro, xusto preto desa zona de montaña de Lugo que está en alerta. Teñen 30 graus agora mesmo. Na costa, na cidade da Coruña, tamén están a 30 graus nestes momentos. Sobra dicir, por certo, que a estas horas os ceos están limpos prácticamente en todo o país. 34 graus teñen xa na cidade das Burgas, dos 40, case 40 que van a chegar hoxe. Por Ourensáns é algo ata certo punto normal, o que non é tanto é que de noite van a estar, atención, a 26 graus. Grazas a que están preto do mar en Pontevedra poderán dormir máis tranquilamente, terán 20 graus de mínima esta noite e dentro dun par de horas chegarán a máxima, aos 30 graus.
E rematamos con estas preciosas vistas da capital de Galicia, do Monte Pedroso. Hoxe a temperatura en Santiago non é tan alta como a donte, con todo, para os picheleiros 32 graus de máxima xa é dabondo para liscar da cidade se poden. Cambiamos totalmente de asunto. Máis da metade dos polígonos de bateas volveron a abrir ao remitir o episodio de toxinas que comezou en abril. Tamén se permite o marisqueo en case todas as zonas. Esta semana que ven, o Intecmar continuará coas análisis. Se continúa a evolución positiva, poderían reabrir de inmediato outros 6 polígonos. Ninguén diría que é domingo á vista da actividade no porto de Vilanova de Arousa. O episodio de toxina lipofílica que empezou en abril e que tivo o seu punto álxido a mediados de maio con todas as bateas de Galicia pechadas afectou moito o sector mexilloeiro. Aquí estiveron parados un mes, levan traballando unha semana e non hai tempo que perder. Empezouse a traballar cunha forza bastante importante porque o Misión está nunha plenitud de carne que levábamos moitísimos anos en ver unha cousa igual, está fabulosamente ben. Facemos un chamamento á xente para que o consuma e que aproveite este momento óptimo e que se poida sacar das bateas este produto que é maravilloso. Esta semana pasada recuperouse a actividade en 19 polígonos de bateas, do total de 52 que hai en Galicia, e en 4 zonas de marisqueo. Nestes momentos están abertos máis da metade dos polígonos de bateas, tamén case todas as zonas de marisqueo, a Gasunha de Muros e outra no Vicedo Barqueiro. Hai un sistema de control moi riguroso, moi intenso en canto a periodicidade, intenso en cuanto a periodicidade cando a situación é de risco e compre pechar as zonas o máis axiña posible, e tamén intenso nos momentos como agora, nos que estamos en melloría, para reabrir as zonas tan pronto como se xa posible tamén, con seguridade, para que o sector poida traballar con todas as garantías. As condicións meteorolóxicas con ventos do norte axudan a renovar as augas e contribúen á desintoxicación natural dos moluscos. O vento norte fai que haxa moita renovación, é como cando nós na casa abrimos as ventáns e se limpa o ambiente, eso favorece moito que os moluscos, porque estamos falando dun fenómeno totalmente natural, non? O Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño vai facer novos controis este luns. Se o resultado é favorable, poderían abrir outros 6 polígonos dos 24 que permanecen pechados. Os bombeiros escarceraron os condutores de 2 vehículos que chocaron frontalmente na Nacional 550 á altura de Figueirido, no concello pontevedrés de Vilaboa. Tamén tiveron que axudar a sair a un copiloto dun dos turismos implicados. O accidente sucedeu sobre as 8:30 da tarde deste sábado. Despois de ser liberados, os bombeiros do Morrazo confirmaban a escarceración dos condutores de ambos vehículos. Ademais, engadiron que o copiloto dun dos coches, aínda que non foi escarcerado, si precisou da axuda dos bombeiros para sair do interior do turismo. 6 cidades galegas están obrigadas a establecer zonas de baixas emisións polas que só poden transitar vehículos con algunha etiqueta ecolóxica. En Ourense implantáronse a finais do ano pasado, en apenas 2 semanas comezarán as multas. Atención, e moitos condutores queixanse da falta de sinalizacións que indiquen as rúas afectadas. Dende o 26 de decembro todo o centro urbano está incluído na zona de baixas emisións decretada polo Concello de Ourense. Ademais das peonís, están afectadas 6 rúas que debuxan o seu perímetro exterior. Avenida da Habana, Pardo Bazán, Pena Trevinca, Coruña, Progreso e Concepción Arenal. Porén, non hai ningún panel que o indique. La verdad que sí, porque yo no estaba ni enterado, no vi en ningún sitio nada, la verdad. Pero bueno. Non sei que zonas son as límites, porque non me acordo, pero a información está en internet, se quero buscar, podo vela. Con redes sociales así, non moito, pero sí, un cartel explicativo cas calles estaría ben. Só poden circular pola zona de baixas emisións os vehículos con etiqueta 0, Eco, B e C, ademais dos autorizados con licenza municipal. Por agora non se multaba, pero o período de graza remata o 1 de xullo. A partir desa data, os vehículos sen permiso que circulen polas rúas afectadas expóñense unha multa de 200 euros. ¿Y qué coches pueden pasarlos? Os que teñen etiqueta ecolóxica. Solo. La mía no vale. A súa sí. Ah, la mía vale. Sí. Pues no lo sabía, hermano. Pero tengo otro coche que no podrá bajar. No, este no. Ahí por otro lado. Vale. Investiguei se o meu coche a etiqueta C é compatible. Vin que sí, e non mirei moito máis. Que será das que multen? Sí. Bueno, pois habrá que velo despois, gracias.
A implantación desta medida que loita contra o cambio climático colle o parque móvil de Ourense bastante avellentado. A antigüidade media pasa dos 13 anos. Dos 74.000 coches censados na urbe, un terzo deles carece de distintivo ambiental. E por outro lado, na Illa da Arousa botou a andar a zona ahora na contorna da área da Sacada. Son 300 prazas de aparcamento en zona azul, coa que se pretende regular o colapso de tráfico que se produce na zona na temporada de verán. Na Illa da Arousa queren poñer remedio a un problema que sofren cada verán, conseguir aparcar a carón dos seus areais, así que esta temporada estrean zona azul en área da Secada con 300 prazas dispoñibles. Os parquímetros xa están colocados e van a estar operativos ata o 15 de setembro. O problema que había era o tránsito dos vehículos, porque agora, impoñendo esta medida, o que facilitamos é que haxa máis disponibilidade a hora de aparcar. Hai 3 parquímetros instalados dos que deberán facer uso aqueles que se despracen a este areal, pero os veciños da illa, os motoristas e as persoas con mobilidade reducida están exentos de pagar. Non é necesario deixar o ticket no vehículo porque nós temos unha PDA na que podemos comprobar se é residente ou xa pagado, entón non é necesario deixar o ticket, non. Unha medida que agradecen moitos dos que visitan estas praias. E isto, en verán, é un formigueiro, vamos, toda esta zona, que isto é un paraíso, pero claro, é un pouco o que tú dices, regular isto un pouquiño, non? Te pareceme normal. Os prezos para poder aparcar nesta zona azul varían en función do tempo que se estacione. Por unha hora hai que aboar 50 céntimos e polo día completo 4,5 €. Unha medida, en definitiva, encamiñada a aliviar o colapso de tráfico na zona que se produce cada verán. Sabían vostedes dos medicamentos fotosensibles? Nuns minutos falamos das precaucións que debemos ter ao tomar o sol se estamos baixo determinados tratamentos. Está claro que unha boa alternativa para combater estas temperaturas tan elevadas no interior son as piscinas. A maioría están xa abertas, entre elas o Parque Acuático de Monterrei, no Pereiro do Aguiar. En Monterrei non se pasa calor, únicamente agardando quenda para os tobogáns, pero aseguran que a experiencia compensa. Algunos van moi rápidos, por exemplo, uno blanco que hai aí atrás. No segundo día de apertura, as instalacións encheronse de xente que foxe das elevadas temperaturas da cidade. Despois de estar no interior de Ourense pois con moito calor, decidimos vir aquí ás piscinas para refrescarnos un pouco. É moi divertido e nada, como fai calor, o tempo acompaña, estáse moi ben. A piscina de ondas é un dos maiores atractivos das instalacións. Venimos aquí para ir a la piscina de olas e ir a piscinas profundas. Ahora vou á piscina de olas. Así que chao, chao. Eu tamén. Tamén está concorrida a zona infantil con atraccións seguras para os máis cativos. E logo estuve nos xogos acuáticos. Y luego subimos un tobogán. El agua es una cosa súper deliciosa y más en este clima y mis nietos están... As tarifas son as mesmas do ano pasado, pero prevén actualizalas cando abran as novas instalacións. Que hai que protexerse de fronte ao sol, sabémolo ben, pero do que quizáis non estemos tan concienciados é de que hai que extremar as precaucións cando tomamos determinados medicamentos do máis común. Vexan. Coa chegada do bo tempo e o aumento das horas de exposición ao sol, os farmacéuticos coruñeses lanzan unha campaña para advertir sobre os riscos asociados ao uso de medicamentos fotosensibles. Y para eso nosotros editamos unas pegatinas que a partir de ya, bueno, como todos los años, vamos a pegar en cada envase dispensado de aquellos principios activos, aquellos medicamentos que tengan problemas de fotosensibilidad. Medicamentos fotosensibles pues hay muchos, cada vez más. Este año se incorporaron 5 nuevos, como el ibuprofeno, como píldoras anticonceptivas, como algún antibiótico. La verdad es que hay muchos y cada vez más. Medicamentos que aumentan a sensibilidade ao sol e que poden causar reaccións. Pues desde un eritema, como una quemadura, hasta otra úlcera, como, o sea, otra lesión tipo dermatitis de contacto, incluso a veces en exposiciones más graves o lesiones más graves pueden llegar a ser úlceras.
efectos secundarios dos que na rúa hai un escaso coñecemento. Yo me lo tomo el ibuprofeno igualmente y voy a la playa y a cualquier lado, o sea, nunca me ha pasado nada. No sabíamos muy bien. A mí sí que me avisaron de que no es bueno, pero bueno. Yo pensaba que no pasaba nada, ya veo ahora que sí. Nunca escoitei nada que o ibuprofeno tal pudera dar reacción se tomase o sol ou algo así. Sí, incluso outros medicamentos tamén dixeron ibuprofeno, pero dixeron algún outro máis de... non me acordo, non me lembro ahora, pero sí que oír, sí. Yo creo que la gente incluso se extraña cuando ponemos la pegatina, nos preguntan que para qué y les explicamos, bueno, pues que no lo sabían, aunque nunca se los había explicado a nadie. Igual ahora ya me lo empiezo a pensar un pouco mejor. Así que compre lembra las precaucións. Evitar o minimizar la exposición al sol, siempre con protecciones altas, renovarla con frecuencia y protegernos cuanto más del sol. Porque informar é previr. Agora, os especialistas confían en que esta medida sirva para aumentar o coñecemento sobre este tipo de fármacos e evitar así posibles lesións que sí poden aparecer. A tempada alta adiantouse na Mariña grazas ao bo tempo cunha alta ocupación nos hotéis e nos campings. A calidade dos areais e o refuxio que supón o seu clima fronte ás vagas de calor son algúns dos principais reclamos da comarca. O clima benigno da Mariña é cada ano máis valorado polos turistas, ao igual que a calidade das súas praias. De feito, ata o 80% das prazas dos negocios de acampada xa están ocupadas, principalmente por viaxeiros chegados dende o norte de Europa. Es la cuarta vez que venimos aquí. Nos gusta mucho toda esta parte, que está muy salvaje, que el entorno es muy agradable. El tiempo, cuando hace buen tiempo, está muy perfecto para nosotros, las temperaturas muy bonitas. Estamos pagando al día 55 euros, que está muy bien de precio. Tiene cocina, tiene ducha, tiene todas las comodidades. Non é moi grande, pero vamos, somos dos, somos unha pareja. Está vendo moitísima xente, o 98% son estranxeiros, prima sobre todo os holandeses e alemanes. A case primeiros de xuño está o camping prácticamente cheo. De cara á tempada alta, as previsións son igual de positivas no conxunto do sector hoteleiro mariñao. Sobre todo no mes de agosto, grazas á situación privilexiada da costa lucense para presenciar o eclipse total do día 12. Hai varias datas xa de xullo e agosto que xa está ao 100%, xa desde fai bastantes días. Tamén está esa data especial do 12 de agosto, que é o tema do eclipse, que sí que é verdade que ao mellor xa desde febreiro esa data está totalmente liquidada, porque ao final ven moita xente de moitos sitios do mundo que só ven para esa ocasión e collo con moita previsión. Pensamos que posiblemente seña un verán de récord, se o tempo nos axuda, que parece que sí, e co tema do eclipse xa levamos prácticamente desde xaneiro coa maior parte dos aloxamentos reservados. Penso que vai ser unha boa campaña e, bueno, esperemos que así sexa. Un refuxio climático con areais de primeira que ben merece unha visita durante todo o verán. Atendan a isto. Apicultores galegos están probando unha revolucionaria tecnoloxía contra as velutinas. Trátase dun sistema de radiofrecuencia co que logran localizar os niños aínda que estean ocultos ou baixo terra. Para facelo, atención, poñen un microchip nunha avespa que os vai guiando ata o punto exacto onde está o niño. Galicia é a rexión europea máis afectada pola invasión das velutinas e as colmeas de melisa non son unha excepción. Realmente hoy en día aquí una colmena salvaje no podría sobrevivir. ¿Qué pasa? Que bloquea las colmenas, o sea, literalmente las mata. E por iso hoxe vai probar un sistema inédito para combatelas, a radiofrecuencia. O primeiro paso consiste en poñer un cebo ben azucrado para atraelas. La velutina va a ir y venir al cebo, entre el cebo y su nido, y de ahí lo que vamos a hacer es atraparla, marcarla de un cierto color, y de ahí con la app vamos a poder calcular el tiempo y la distancia y la dirección en la cual va, que nos va a dar una aproximación de dónde se ubica su nido. Despois chega o momento máis delicado. Toca volver a atrapar a vespa para colocarlle o microchip. Un dispositivo recuperable, con batería para 3 días e un peso asumible. Entonces el transmisor pesa 160, tiene que pesar mínimo 300 miligramos la velutina para asegurar que pueda ir a su nido con el transmisor y volver.
Despois chega o momento de cazar os niños, seguindo o sinal que emite a avespa cunhas pistolas receptoras. Esa parte parece un juego, parece la búsqueda de Pokémon. Y cada vez que uno se acerca más del nido, donde está colocada la velutina con el transmisor, va a pitar más fuerte y va a tener más luz de LEDs ahí en el receptor. E seguindo a pista, chegaremos á orixe do problema, os niños. Verdadeiras bombas de veleno que tocará destruir chamando ao 112. Hasta ahora, de los que conseguimos, 80% de bajo tierra, que es muy peligroso. Como lo saben, hubieron muertos el año pasado, muchos era por desbroce o por pisarlo. Ya localizarlos es la tarea más difícil y en esto estamos muy entusiasmadas con esta tecnología. Unha solución innovadora para tentar frear a invasora máis temida do rural. Temida e odiada. Quedan xa con Xesús Peleteiro a previsión do tempo, sobre todo para sabermos como van as temperaturas, e nós volvemos vernos mañá no Galicia Noticias un poquinho antes das 2. Que pasen boa tarde.